Pois sí, compañeros, xa estades a ver de feito aí detrás desa porta está a base militar que foi invadida polos zombies e ollo que hai un deles que mesmo escapou e témolo aquí, menos mal que o temos amarrado aí coas cadeas. David, moi boa tarde. Moi boa tarde. Ai, que tolemia isto de convertir o teu xardín nesta base militar invadida por zombies. Eso este ano tocou esta temática. Bueno, este ano porque, como dicíamos, levas 5 anos adicándote a isto, que ademais é algo que facedes en familia e facedes a man. Eso todo a man, todo a man, con materiales reciclados, comezamos no verán a diseñar Xa no verán poñedes máis a obra. Sí, no mes Os veciños aí, No mes de agosto xa comezamos, a principios de agosto. Dicíasme que comezastes cun pouquiña cousa e pouco a pouco isto foi medrando. Sí, ao gustarnos as manualidades, pois comezamos así pouquiño a pouco e agora xa está nos indo das mans. Contanos que estamos a ver, vemos aí, como dicía eu, esa porta que dá acceso a esa base militar invadida por zombies, non? Pois a noite do 31, aí vai haber moito zombi. Non me digas. Moito zombi solto. Ai, Chloe, a ti dache medo? Un pouquiño. Que che dá máis medo, os zombies ou o lume? Os zombies. Os zombies. Bueno, non te preocupes que se está amarrado. E, por exemplo, como lle dades movimento a estes zombies que vamos ver aí en movimento? Pois todo con motores caseros, ideando os mecanismos para que se movan e cunhas secuencias grabadas, todo casero. Xa, e todo, canto tempo botaches pensando para sacar isto adiante? Ui, moitas noites sen dormir e moitas noites pensando, sobre todo a temática. Temática é o máis complicado. E que vos din os veciños? Porque vemos que nós temos aquí as nosas costas veciños que se achegan a velo, porque imagínome que alucinan, non? Pois a maioría están esperando a que sea a noite de Osamaín ou de Halloween para poder... É un parque temático Sí, isto. un parque temático, totalmente. A parte, gustanos moito, comezamos cedo a montar para que poidan disfrutalos a todos os nenos, sobre todo os nenos. Isto é sobre todo por os nenos. Non lles dá medo? Sí, pero nese consiste tamén. Sí, non? Sí. Hai o límite entre o medo e a admiración. Eso é, sí, sí. E entón que vai pasar aquí a noite do 31? Pois van salir os zombies da base militar. Ahora mismo están aí pechados, témolos dentro dos contenedores de zombies. Menos mal, porque a mí estame... Chloe non ten medo, pero eu sí que teño medo. E ti me traes os amigos aquí a ver esta base militar de zombies? Sí. E que che din? Que lles gusta? Sí. Ai, Dios mío, case me dá a mí máis medo. Pois que sexan moitos máis anos, David. Non sei se xa nos podes adiantar que veremos o vindeiro ano. Ui, o vindeiro ano sabemos que vai ser moito máis grande. Todo vai ser moito máis grande. Pode ser moito máis grande. Alguna pista? Nova localización. Nova localización. Nun sitio moito máis grande. Pois, compañeiros, xa saben, toda a xente que este por aquí preto do Pereiro da Guiar, que queira disfrutar desta base militar zombi, que veña por aquí, ata que día vai estar disponible? Hasta o día 1. Hasta o día 1, recollemos os barcos. Recollemos todo. Pois aquí veremos a moita xente ben seguro, graciñas, David. Gracias a vos.